Comezaron os restaurantes e cada vez son máis os negocios que deciden aplicar políticas de cancelación ante ausencias non xustificadas dos clientes. Din que non se trata de castigar, pero sí de facelos conscientes da necesidade de respectar o traballo e o tempo dos demais. Algúns negocios xa o advirten nas súas páxinas web. Non presentarse unha cita ten prezo. Trátase dunha medida que se aplican, por exemplo, a moitas clínicas de fisioterapia, psicoloxía, nutrición ou estética. Que, a xente teña sobre todo un pouco máis de conciencia co tempo que está e co que supoñe estar esperando por esa cita ou esa persoa. Todos procuran ser flexibles e comprensivos, pero ás veces con axendas completas vense obrigados a tomar medidas. Pero sí que aviso na primeira toma de contacto de que se cobrará a sesión se non avisas con 24 horas de antelación. É verdade, teño que confesar que normalmente a primeira vez non o fago porque penso que todos temos dereito a que unha vez nos despistemos. Pero a segunda xa me obrigo, levo anos discutindo comigo mismo e estou na obriga de cobrar porque penso que é unha maneira de darlle un pouco a profesión e a miña dignidade. Depende o servicio que tiña reservado, pois o que facemos é que na seguinte sesión, se quere volver a reservar, ten que pagar ese 40% correspondente a esa ausencia. Aseguran que se trata de facer conscientes os usuarios do que supón que non se presenten. É un momento que vai date moita rabia porque pensas, neste momento podería atender a outra persoa. Algúns profesionais mesmo xa cobran por adiantado como forma de comprometer a asistencia.